En abril do pasado ano, a Consellería de Medio Ambiente anunciaba unha serie de melloras na estación de tratamento de auga potable de Noia para acabar así cos problemas de turbidez. A pesar do compromiso de licitar a actuación durante o 2016, de momento non se ten executado a construción do novo depósito, polo que dende a Marea Cidadá piden que se acometa canto antes unha obra tan necesaria. O que se trata, o mecanismo que se está utilizando dende Augas do Concello é tirar do depósito cando non se pode tratar a turbidez da auga, pero eso ten unha duración determinada, que son 6 horas como máximo. Entón, automáticamente tense que abrir a canalización da auga, porque senón habría problemas no abastecemento, eso provoca que este turbio. Por lo tanto, a creación do depósito é unha necesidade que se leva pedindo. Tal necesidade foi recollida pola Consellería de Medio Ambiente de Beatriz Mato e trasladada nun compromiso escrito e firme con este Concello. Ademais de abordalo en pleno, elevarán o debate ao Parlamento Galego a través do deputado Antón Sánchez. Presentará unha pregunta para saber en que fase se atopa o procedemento para acometer esta obra. Ante a falla de noticias, pois o que se nos traslada é que preguntemos no Parlamento Galego primeiro o estado da licitación, cando se ten previsto acometer a obra dun novo depósito e despois, evidentemente, instar a que se cumplan os compromisos anunciados, que non sexa unha promesa preelectoral xogando cos cidadáns de Noia, non? E cos cidadáns de Noia en período preelectoral. Ante a falla de resposta, os representantes da Marea sospeitan da existencia de intereses electoralistas tras o anuncio desta actuación, que de momento non chegou a materializarse.